Un 23 de abril morrían célebres escritores como Cervantes e Shakespeare e nacían outros importantes literatos que deixan grandes legados para a historia das letras. Data tan simbólica foi a escollida pola UNESCO para celebrar o Día Internacional do Libro. Na península celébrase de xeito moi especial en Cataluña, onde as flores e os libros percorren hoxe as rúas, os fogares e os postos de traballo no Día de San Jordi. En Chantada, a Biblioteca Municipal non agasallou rosas, pero si libros nunha data tan sinalada. Foron os raparigos de 3 e 4 anos os que gozaron hoxe dunha hora do conto na que falamos do Día do Libro, que aquí son todos os días. Nico, que estás facendo? A ver. Facendo un dibujo Un dibuixo de que? de conejos. E de onde saíron estos coellos? Saíron dun libro, non? Sí, E que conto vos contaron logo? o dos coellos. E que facían eses coellos? Está bien. Un perdeuse o pequeno. E despois apareceu? Sí, Moi ben, e a ti gustanche os libros? sí, Por que che gustan? porque son libros da biblioteca. Son divertidos. Sí. E na túa casa tamén ves les libros e miras e contanche contos? De noite. Marina, E por que che gustan os libros? porque les conto en mi casa. Que conto che gusta a ti? A toupiña. A toupiña, de que vai ese conto? Que dice ese conto? O da vaca. É unha vaca que se chama toupiña. E que lle pasa? Que cagou encima da cabeza. Ves moitas veces aquí a biblioteca? E que facedes? Pintar. Pintar e escoitar contos, non? E gustache? Sí, Como te chamas? Erea. Erea. Entón saberías contarme un conto, ti, a min? Sí. Por exemplo, así un pequeniño. Que conto che gusta a ti? Perditos. Coelliño branco, atopas detrás do cabalo balancín. Pedro, 20, agora ti contas e eu agachome. Como se lle consigue a estos nenos tan pequenos irlle xerando un pouco de amor polos libros? A ver, eu creo que o comezo está na casa. Se os pais non responden, pois os nenos, os nenos non virían aquí se os pais non os trouxesen. Eso é o principal. Para min un costume boísimo sería acostumar aos nenos a dormir sempre con un conto. E tamén é boa idea que veñan á biblioteca, a pesar de que escoitamos todos os días que teñen moitísimos libros na casa. Xa sabemos que hoxe todos os nenos teñen libros na casa, pero é bon que saiban, que se acostumen a ver a biblioteca, que se acostumen a levar libros a casa, que teñan o hábito de cuidalos, de vir a devolvelos. Os libros da casa, pois chega un momento que son sempre, aínda que vaya renovando, pois sempre hai menos que nunha biblioteca. E hoxe, afortunadamente, na biblioteca de Chantada teñen bastante variedade, e para todas as idades. E que contei no conto? Quen eran? Coelliño blanco. Coelliño branco, e quen máis? Hai que contar, un conta e os outros escóndense. E de que iba o conto este? Que De contaba? coellos. Gustanche os coellos? Sí. E os libros? Tamén. Hai moitos aquí. Hai algún que che guste moito, moito, moito dos libros que leiches ou que che leron? Cal? Os ratones. Ada. Ada, a ver, contanos ti cal é o libro que che gusta a ti. Os coelliños. Ese é o que máis che gusta. Sí. E gustache vir aquí á biblioteca? Por qué? Que facedes? Porque traballamos. Traballades pero divertides vos tamén. Sí, e xogamos. A ver, vamos a ver que me ven. Antón, ven. O Día do Libro é todo ano, é a nosa razón de ser, pero hai datas que nos marcan no calendario como datas especiais, non? O día 2 de abril, que é o Día Internacional do Libro Infantil e Xuvenil, hoxe o Día do Libro.
e o que nos queríamos era ter actividades pois, con contos profesionais. Estamos pendentes dunha subvención que claro, pois se está ralentizando moito. Creemos que a resolución non nos vai salir nin para as letras galegas, co cal estamos bueno, pois, padecendo aí algo que é unha subvención que nos van a dar fixo, porque cumplimos todos os requisitos, pero que non saiu a resolución e que en outubro ten que estar a programación pechada, co cal polo que nos din vai ser de xuño a outubro as actividades estas que podemos ter. A verdade é que estamos todos os bibliotecarios bastante enfadados por esta situación, porque nos gustaría poder aproveitar estas datas especiais para poderlles ter tamén unha actividade especial aos pequenos. Carla. Cantos anos tes, Carla? 3. 3. E que fixestes hoxe aquí, a ver? Pintamos. E ves moitas veces aquí a biblioteca? Sí. Que cousas hai aquí na biblioteca? Contos. Hai moitísimos contos, verdad? E gustaríache ter tantos contos na casa? Sí. Gustache ler contos? Quen che lee os contos? A mamá. O papá. A ti o papá? Como te chamas ti? Carol. A ver. Como, Carmen? Carol. Moi ben. E que conto che gusta a ti? La caperucita roja. Sí? E de que vai ese conto? Pues que un lobo la quería papar y fue a junto de su abuelita que quería también papar a la abuelita también.